Señor presidente, señorías, pois que queren que lles diga? Bueno, cada quen ten a súa maneira de celebrar o entroido, pero este Parlamento está dando un recital de como, bueno, o feito de convocar mesmamente para o martes do entroido unha sesión plenaria que podía ser calquera outra semana, pois non é simplemente por desprecio á cultura popular, ás tradicións, nin tampouco para fastidiar a diputados ou deputadas que teñan costume de celebrar o martes de entroido cos seus fillos, cos seus compañeras ou compañeros, cos seus familia, cos seus amigos. Non foi para eso, foi para escenificar o martes de entroido aquí dentro. Efectivamente, non? Para demostrar que o máximo exponente do entroido son as institucións creadas polo combate cívico e democrático dun pobo ao longo de séculos, creadas para o seu autogoverno, como se poden convertir, pois eso, no recinto onde se celebra o entroido permanentemente. Claro, pois aqueles que na política están constantemente disfrazados están de entroido todo o ano, pois non, para iso o martes de entroido non significa nada diferente da cotidianidade, entón poden perfectamente convocar aquí. É que francamente eu digo lles que non é por menosprecio desta cámara, ao contrario, non? Ao contrario, escoitar determinadas cousas aquí a xente toda que temos, non só, por suposto, nin só a miña xeración, que temos unha clara trayectoria de, polo menos, de intento de compromiso ético coa cidadanía, non? De intento de seguimos na política para servir aos cidadanes con un crisma ideolóxico e outro. Cada segmento social ten un prisma a través do cal, como os lentes, a través dos cales ve a sociedade. Non se pode exixir que quen é banqueiro teña o mesmo prisma que quen é un labrego gandeiro agobiado ou non polas cotas. O que se pode exixir é que respete determinados elementos básicos da ética democrática, ou da ética sen máis, da decencia. A democracia é unha cultura, non é un régimen político. Igual que a república. A xente pensa que república, en vez de que haxe un monarca, que haxe república. Non, a república é unha cultura perfectamente definida en Locke, por non ir aos gregos, claro. E cando non é esa cultura, pois é imposible, pode sacarse un borbón calquera. Por certo, que hoxe, que martes de entroido, podíamos tener aquí. Eu estive intentado, pero non quero ofender a ninguén. Eu teño na casa un exemplar absolutamente insólito dunha edición que fixo a finais dos anos 80 a Biblioteca Nacional Española, non ningún editor clandestino, da colección de estampas con P que publicaron sucesivamente nunha revista durante o tempo da famosa gloriosa da Revolución do 68 hasta a primeira república frustrada, a federal primargaliana, de menos dun ano. As estampas nunha revista que na biblioteca non había ninguna colección completa e hubo un anónimo que ofreceu esa colección completa, non? E a directora da biblioteca non só a recibiu con moito prazer esa colección completa, sino que ademais editou-na despois, posteriormente, en libro. É un libro precioso, con pastas duras, douradas. A edición durou poquísimo tempo. Eu, gracias a un amigo libreiro, teño un exemplar porque me deu, porque foi retirada a pouco tempo. O título do libro, saben que é, Los Borbones en Pelotas. E a pornografía inventou-na Gustavo Adolfo e o seu valeriano, o seu irmão, en PES. Parecen cómics ou tebeos, pero 100 anos antes. Los Borbones en Pelotas, é precioso. Señor Beiras, 5 minutos, se pode falar dos impostos. Bueno, pois exactamente, eu desviei-me do tema, pero que francamente, estamos no martes de entroido, non?
Eu tamén puiden vir hoxe cunha careta disfrazado de beiras, porque hoxe aquí non son beiras, son outra cousa. Son un ser absolutamente abraiado, desconcertado, de que non sabe onde está. O mellor culpa miña. Pero escoitar, defender determinadas cousas absolutamente non surrealistas, nin esperpénticas. Pero, sí, do surrealismo, non sei de cal, pero vamos. Do Dalí da boa época, pero antes de que se convertise no que foi despois, como decía Picasso. Pois, respecto, por exemplo, dos horarios comerciais, vamos aquí. Mire, aos horarios comerciais, eu estaba lembrándome dunha frase que calquera, que, se a digo sin mencionar o autor, van pensar que foi un marxista-leninista, bolchevique, que na dixo. A frase di, entre desiguais, a liberdade oprime e a lei xusta iguala. Saben que non dixo? Jean-Jacques Rousseau, unha das fontes do pensamento liberal precisamente, usurpado despois por esa burguesía que convertiu o liberalismo do século das luces no liberalismo do mercado, dos división entre cidadáns activos e pasivos, os que tiñan dereito a votar, porque tiñan medios de fortuna e os que non. Bueno, e así sucesivamente. Esta proposición de lei a brevio, canto tempo me queda? Pois agora 8 minutos. Ah, 8 minutos, quedanme ainda. Oi, cuide que me quedaban 5 aí un momento. Então podo continuar. 8 seguro que son non os que levo, sino os que ainda me restan. Restan 8:24. Ui, que bien. Non, non vou estar 8 minutos, francamente, non. Nos estamos completamente a prol desta iniciativa. E é de escándalo que teña que vir un grupo de oposición a presentar esta proposición de lei. Demostra que vostedes siguen a ser aquí os enviados para cumprir a misión dunha brigada de demolicións, de limpeza étnica, de ecocidio e de socialicidio. De verdade. Porque díganme vostedes aplican eso dos horarios, liberdade de horarios, como liberdade de idioma, claro. Polo visto, a UNESCO tamén debe ser bolchevique, está dominada polos bolcheviques. Porque a UNESCO ten dito e ten explicado, e hai escritos, documentos, etc., cando hai fenómenos de diglosia, de idiomas que están un dominante no status A e outro B, o que hai que facer para que haxe efectivamente igualdade e liberdade de idioma é aplicar a discriminación positiva a favor, ou é que as mulleres do Partido Popular estarían en contra da discriminación positiva a favor do xénero femenino que se está aplicando con toda a razón. Estarían vostedes de acordo, ustedes reivindican a igualdade de xéneros. E como se logra a igualdade de xéneros? Discriminación positiva a favor do xénero que está dominado, expoliado, explotado, subyugado polo patriarcado, etc. O mesmo en sociolingüística, igual nas clases sociais. Hai neste momento no sistema mundo, e está explicado por cerebros de unha inmensa categoría que vostedes ou non leen ou non creen ler, nin siquiera recensións, que hoxe existe un poder no mundo concentradísimo dunha oligarquía ou plutocracia, nun invento do Beiras, nin da Hague, nin de nada por estilo. Plutocracia foi definida por ciencias do século XX. Sabe cando? Cando ascenso dos nazis. A plutocracia era que os valleus de fón do partido nazi. Os suministradores de frondos. E estamos nunha situación análoga sin cruces gamadas. Señor Beira, se era bo que faláramos do imposto, porque levamos... Bueno, estou falando do asunto, claro. É que lle quedan 6 minutos. Non sei, entre outras cousas, por respecto a quen presentou a proposición. Por respecto? Digo eu. É que estou falando a favor deles. No, pero é que do imposto non leva falado nada da proposición. Pero é que... Digo eu, eh? A proposición de lei nos compartímola. Totalmente. Nos compartimos a exposición que fixo o señor Santín, a argumentación. Nos compartimos absolutamente a argumentación de apoio que fixo o señor Aymerich. Precisamente porque la compartimos, xa dito, eu non quero aburrir a ninguén repetindo que xa está dito. Eu falo cando teño algo que decir, non para repetir como unha mona. E quen quera facer de lorito de repetición, que faga. É o seu problema, eu non vou ofenderme, pero eu non estou disposto. Entón,
remato. Xa que estamos no Martes de Entroido e en sesión parlamentaria, voulles ler, porque podíamos facer perfectamente un xogos florais hoxe aquí, unha sesión literaria. E podemos, por exemplo, podíamos montar entre todas e todos unha representación ou lectura escenificada do Martes de Carnaval de Don Ramón María. ¿Verdad? Que é a triloxía dos tres esperpentos de Las Galas del Difunto, Los Cuernos de Don Friolera e a Hija del Capitán, porque o máis difícil de representar hoxe sería evidentemente Los Borbones en Pelotas. Eso no. Eso atentaría contra la moral, las buenas costumbres y acabaría provocando que Benito XVI no canto de renunciar, leyese un síncope y desaparecese do mundo para alegría da Iglesia, da Teoría, da Liberación e de toda a periferia do sistema. E claro, e ademais un apéndice que é moi interesante, para cando son as reclamacións diplomáticas, onde hai dous xornalistas, un director do abanderado de las Urdes, don Curlano e don Serenín, que ten a idea de escribir un alemanio, un artículo en loa de Alemania, e onde aí máis precisamente don Curlano dice: amigo don Serenín, el ser de la derecha no me pone una venda en los ojos, antes que personaje de la derecha soy español. Suena. Bueno, quero decir que o profesor Jesús Rubio Jiménez, e con esto remato, da Universidade de Zaragoza, esta edición é unha reedición dos anos 60, logo reimpresa en reimpresións sucesivas, nas conclusións do seu ensayo inicial, da súa presentación, di as tres obras que acoge Martes de Carnaval, xa ben que sei tamén ler en español, pero tamén son capaz de traducir simultaneamente a galego, si queren. Sometidos ao solidario xugo deste afortunado título, fornécenos unha nidia imaxe da sociedade española das primeiras décadas do noso século, mal dirixida por gobernantes incapaces, que pretenden impor unhas reglas que non cumplen, e coa ameaza constante do militarismo, isto é, da forza irracional que se impón violentamente. Tampouco outros sectores sociais saen mellor parados. Valle, en claro, insiste na presentación esperpéntica co convencemento de que é o mellor modo de presentar a realidade grotesca española do cambio de século e de que os seus leitores e os seus espectadores, contemplándoa como é, decidanse a mudala. As dúbidas, porén, non deixaban de asaltalo e por iso acudía a ironía tanto nos textos ficticios como nas declaracións públicas que acompañaron a súa accidentada difusión. A súa ironía é a de quen contempla o rebulir inútil das xentes e consciente da súa inutilidade refúxase no xogo sarcástico. Quixera contemplar coa perspectiva da outra ribeira as súas persoaxes, dende o aire. Ese era o seu ideal. En él entregouse, correndo os riscos que conlevaba. O primeiro deses riscos, ser considerado un cidadán excéntrico e estrafalario. Nada máis. Moitas gracias.